Bos días, somos os alumnos de Educación Digital do Colexio San Miguel 2 e esta é a presentación do noso proxecto Sensor de ruido no vecindario. O obxectivo do proxecto é mellorar a calidade de vida dos veciños que viven en zonas con frecuente ruido, ademais de medir e moderar o exceso de ruido ou o que é o mesmo a contaminación acústica, para conseguir así convertir os barrios con este tipo de problemas en lugares máis agradables, seguros e tranquilos. De igual maneira, este proxecto busca facilitar o traballo da policía notificando rapidamente o problema e compartindo a ubicación exacta deste. O sensor ten un código de cores que, ao notar altos niveis de decibéis, máis 65 durante máis de 2 minutos, mostra unha luz LED laranxa xunto co mensaxe "exceso de volumen, permitan descansar" aos veciños, en modo de aviso. Cando os decibéis detectados polo sensor excedan os 3 minutos de tempo, a luz LED cambiará a vermello e seguidamente o sensor alertará ás autoridades locais a través dunha grabación telefónica para avisar do exceso de ruido na devandita veciñanza. Tamén engadimos o avance de que se o sensor nota ausencia de exceso de ruido por 5 segundos, o contador reiníciase. Para contactar coa policía faise unha petición entre un cliente, neste caso a tarxeta Microbit, a través da REST API a un servidor, o servizo PXB Quobis, que lanzará unha locución mediante unha chamada exterior á policía. É un conxunto de regras ben definidas que se utilizan para especificar formalmente a comunicación entre dous compoñentes de software. A idea xurdiu da nosa clase e do noso profesor, coa intención de axudar e contribuír no ODS 11, o Obxectivo de Desarrollo Sostible. Para conseguir as metas propostas por este, lograr que as cidades e os asentamentos sexan seguros, resilientes e sostibles, diseñamos este proxecto. Cremos que unha cidade saudable e pacífica é a base para crear unha comunidade sostible e segura. O orzamento utilizado para este traballo foi Microbit, placa OLED, IoT, Internet of Things e luces LED. O noso sensor de ruido está localizado en certos puntos do centro, como Praza Portugal, coa intención de mellorar a calidade de vida da veciñanza.